¿Sabía usted que en la residencia Jardín de Amoeiro, clausurada hace una semana tras localizar a 6 mayores con síntomas de desnutrición, se les olvidó desalojar a un inquilino, el perro, que ayer se encontraba visiblemente desatendido? ¿Sabía usted que este asunto llegará al Parlamento gallego bajo la pregunta ¿cantos amoeiros hai en Galicia? ¿Sabía usted que el carácter ahorrador de los ourensanos también se manifiesta en el consumo de agua por debajo de la media gallega y española? ¿Sabía usted que la alcaldesa de A Bola ha pedido calma y prudencia a los vecinos tras conocerse que uno de los nuevos residentes de la aldea de San Pedro es un mayor valenciano que cumplió condena por 3 asesinatos? Las preguntas que usted se hace cada mañana también nos las hacemos aquí. Las respuestas, en 15 segundos, arrancan portada. Buenos días, señoras y señores. Hoy miércoles 8 de octubre iniciamos el programa 2462 de En Portada y lo hacemos con la intención de abordar las preguntas antes formuladas. Para ello contamos con 3 invitados de primera fila, pero antes, como es habitual, repasamos la portada de La Región, cuyo titular principal da pie al segundo tema de debate de este programa. Dice así: Ourense ahorra agua y consume 13 litros menos que la media nacional. La provincia finaliza el año hidrológico con un 9,5% menos de lluvia y un récord en las reservas hídricas del 67%, gracias en parte a un menor uso energético. Ojo que se avecina un otoño más seco de lo normal, según las previsiones, y que ya hay 45 municipios en Galicia, entre ellos los de la Ría de Vigo, en prealerta por escasez moderada de agua. El diario también informa de que un ourensano ha logrado cobrar el complemento de maternidad en su pensión y que una pareja de Gandía ha puesto a funcionar la notaría de Trives. Para analizar estos asuntos contamos con Antonio Alvarado, doutor en Ciencia Política e profesor David Alvarado, doutor en Ciencia Política e profesor da UVigo. Benvido, David. Hola, bo día. Tamén contamos co analista, colaborador e columnista da Región, o xornalista Lalo Pavón. Benvido, Lalo. Ben hallado. E por último contamos con el tamén analista, colaborador e columnista de la Región, el periodista Antonio Nespereira. Bienvenido, Antonio. Muchas gracias, buen día. Sin más dilación, arrancamos con el primer tema del día. Sigue coleando el cierre de la vivienda comunitaria Jardín en Amoeiro, cerrada la semana pasada al hallar a 6 ancianos malnutridos y con síntomas de deshidratación y solo con patatas cocidas con leche para comer. Por cierto, el origen de la clausura fue una inspección laboral, una denuncia en extranjería presentada por un particular y no una inspección para conocer la situación sociosanitaria de los usuarios. Este hecho ha llevado a que el asunto llegue a la Cámara Gallega para saber si hai máis amoeiros en Galicia. Pero ayer La Región descubrió que a las autoridades se les había olvidado desalojar a un último inquilino, el perro, el cual, según el diario, presentaba síntomas de desatención. David, como... Bueno, a noticia é certamente inquedante, sobre todo pois nunha provincia como a nosa, onde a media de idade se sitúa por riba dos 55 anos, onde evidentemente pois os nosos anciáns teñen un peso específico, onde pois temos un volume de residencia quizáis un pouco máis elevado que no resto do Estado. É inquedante tamén que esta denuncia chegara por unha inspección de traballo, é dicir, aquí os mecanismos a tal efectos dos que dispón a Xunta, que é a instancia administración responsable deste servicio, pois fallaron. E, bueno, é importante que saltara esta información, é importante que chegue ao Parlamento Galego. Eu espero que se abra un debate sereo, calmo, porque a situación é, bueno, é trascendental. para o noso país. Espero que o debate non se politice en exceso, é dicir, que non sirva, que non dé pábulo a todo ese tipo de argumentario que estamos acostumbrados de e tú más, que boten balóns fora, non é culpa miña, é culpa túa, tal cual, que sexa pois o punto de partida dun debate sereo, equilibrado, que mire xa non só polas condicións da alimentación dos nosos maiores, sino tamén polo nivel de cuidados que teñen, pois cantos enfermeiros por residente, pois cantos médicos, se as supervisións son acaídas, si hai pois efectivamente ese exhaustivo control e seguimento que require a nosa xente maior. Lalo. Bueno, pois en fin, falamos xa deso outro día, pero é unha situación grave, gravísima, porque si hai algo que nos debe mover, pero no máis profundo, é o desamparo e a desatención a xente que xa non pode valerse por sí mesma. E decía a Xunta ese outro día, supoño, respondendo a algún comentario que había, que habían actuado con extrema dilixencia para resolver este asunto. E eu non o dubido, porque me parece que foi en 24 horas que se decidiu ese traslado e se levou a cabo. O que pasa é que cando se fala da dilixencia había que mirar no de atrás, porque claro, si houbera maior dilixencia nas inspeccións e control, ao mellor non facía falta a dilixencia do traslado. Bueno, pois é preocupante que poida o que se este plantexando esa dúbida, non? Si hai máis amoeiros en Galicia. E non o sabemos. Eu quero supoñer, estou convencido de que non hai, ou polo menos neses extremos. Pero si chegamos a este, quen pode negar que outra situación este sin controlar por aí en algún lado? E por outra parte, para os propios afectados principais, ademais do can, que evidencia, en fin, como está a situación. Están repartidos por aí por residencias. Os que estaban alí en Amoeiro probablemente estaban por algunha razón. Quero dicir, de ubicación xeográfica, seguramente porque son do entorno ou, bueno, ou teñen algunha relación con xente do entorno ou que estén agora en outros sitios repartidos por non se sabe donde, pois igual non é a mellor das solucións. O sea, o que se necesita é que unha residencia funcione donde está ubicada, porque atende a xente maioritariamente do entorno. Ben é certo que non sei se as familias sufren moito neste caso, porque a verdade é que todo apunta a que os malos cuidados e a deficiente atención viña de atrás. E nadie se percatou hasta que a irregularidade de un traballador, a irregularidade administrativa de un traballador levou á Inspección de Traballo a levantar este asunto, que me leva a outra tal, non sei se a Inspección de Traballo podería ser tamén en algún momento señalada por cousas que pasan no ámbito laboral e que chaman a atención que non se descubran ou que non se detecten, non? Antonio. Sí, bueno, coincidiendo en líneas generales con lo que acaba de decir tanto David como Lalo, y por recoger. Una cuestión desde el punto de vista administrativo que citaba el Lalo, yo desconozco los controles que le hacen este tipo de residencias o de centros o de viviendas comunitarias. No, claro, por eso. Pero espero que sean lo suficientemente eficaces como para evitar este tipo de cosas. Neste caso non foron. É verdad, que no. Por eso o sea que non sabemos ahora mismo. Claro, no sea la administración, no sea que la administración te tenga a ti fichado porque vas a la pensión de la tía Manola a quedarte una noche, o porque te quedas en el hotel no sé qué. Efectivamente. Y te tenga absolutamente monitorizado por todo ese tipo de cosas, pero desconozca o no ejerza su responsabilidad en el control de este tipo de instalaciones que prestan servicios básicos y esenciales como la alimentación, la higiene, los cuidados, la residencia y todo ese tipo de cosas que me parece, desde luego, bajo mi punto de vista, muy grave. Y recogiendo un poco lo que decía David, que también me parece una reflexión útil, yo creo que estamos hablando de la dignidad de las personas. Estamos hablando de la dignidad de las personas y yo creo que la dignidad es algo que hay que preservar en las personas desde su primer minuto de vida hasta que expiran. Pero hay que hay que preservar esa dignidad cuando las personas cada vez son más vulnerables. Claro. Estamos hablando de personas vulnerables cuando un niño está en una guardería. Estamos hablando de personas especialmente vulnerables cuando en determinados momentos de la vida pues ya no te vales por ti mismo o necesitas amparo, necesitas una residencia, como es el caso. Yo creo que en este asunto concreto y por lo que se ha venido conociendo, pues yo creo que no se atendían suficientemente bien las cuestiones básicas de la dignidad de las personas. Yo creo que eso es un derecho y es un ejercicio básico que tiene que cumplir cualquier persona que reciba pues algún tipo de servicio, pues desde tu médico de cabecera, la dignidad en la atención en un centro de salud, la dignidad de atención en un centro hospitalario y, por supuesto, en una situación en la que, bueno, como en la que estaban los residentes de esta vivienda comunitaria. Y efectivamente, como decía David, esta provincia tiene una tasa de personas mayores muy alta, sin duda alguna que la provincia tiene muchísimos retos, yo creo que tiene muchísimos retos, pero yo creo que uno de ellos, al lado de otros muchos, es generar espacios de respeto y de dignidad para las personas que cada vez, y por suerte, nos hacemos cada vez más mayores, pero también más demandantes de este tipo de servicios. De este tipo de servicios y de este tipo de atenciones, por razones biológicas, pero también por razones sociales, porque huelga decirlo, antes los hijos nos ocupábamos o se ocupaban de sus padres, ahora por razones que no viene al caso enumerar, pero que están en la mente de todos, los que tenemos hijos no necesariamente están lo suficientemente cerca para que en el momento en el que necesitemos atención nos la puedan prestar ellos. Y ya por último, desde el punto de vista político yo confío poco, por no decir nada, pues en las resoluciones que pueden venir del Parlamento, que no deja de ser, sobre todo en estos últimos tiempos, un gran escenario en el que siempre están Capuletos fumo. Capuletos y Montescos. Entonces siempre lo mismo, el toma y daca, la polarización a la que hablaba David. Entonces, al final es siempre eso. Las resoluciones pues le pueden vincular a ellos desde el punto de vista moral y les pueden legitimar desde el punto de vista político, pero no sé si al final eso va a tener una aplicación práctica para evitar hechos como el comentado. Claro, é que fixadevos que neste balbordo que xurdiu co desta vivenda comunitaria, a estas alturas, que eu saiba, ao mellor estou errado, pero que eu saiba, o que se falou de moitas cousas, pero eu creo que non nos enteramos cual é o sistema oficial de control do funcionamento deste tipo de empresas, que son empresas, aínda que sean centros para atención de maiores. Es decir, quen controla que se le den patatas con leche? Claro. Eso é o que eu aínda non escoitei, si hai un sistema. Xeitos, eu penso que é moi importante ese concepto, o de dignidade. E yo por lo menos así e a dignidade, é básico, é básico. E a dignidade co que ten que ver que a inspección, penso que non pode ser algo cuantitativo. Seguramente os que fan a inspección verían, pois bueno, cada día nesta residencia pois consumen determinado número de calorías. Pois o mellor a medición para ver si comen ben ou mal realízase por calorías, pero ninguén vai ver. En que consisten esas calorías. Si son patacas con leite, si é pasta cun pouco de tomate, a nosa xente maior está acostumbrada a comer ben, e hai que lle dar de comer ben. Dentro dos ratios, pois ao mellor tamén ben, pois temos tantos cuidadores ou tantas enfermeiras por residente, sobre o papel, pero é que están no momento que teñen que estar tantas enfermeiras ou ao mellor simplemente pois fichan ou traballan 2 horas, o mesmo dos médicos, ao mellor non hai un médico residente de garda alí todo o tempo e hai alguén que está na súa casa ou atendendo a varias residencias, é dicir, sobre o papel, cuantitativamente, seguramente esta residencia cumpría cos requisitos, pero o problema da dignidade é que os requisitos teñen que ser tamén de orde cualitativa e eu penso que é cara aí, cara onde se debe desenvolver un pouco este mecanismo de inspección que ten a Xunta de Galicia. Pero máis que inspección, é dicir, volvendo, abundando en la cuestión de la dignidad, independientemente del número de calorías que puedan estar auditadas por en unas hojas Excel y los parámetros van de mínimos a máximos, es decir, la dignidad no va de mínimos a máximos, está en el trato. Claro. Está en el trato que dispensas. E si están ben está en vestidos, la higiene. Claro. E si se lles move mínimamente. A inspección mirará os datos Ese é o problema, é dicir, que non Claro. vai alí sobre o terreo. Pero ese é o que non sabemos, ese é o que non sabemos aínda. Sí. O modelo que se sigue ou a pauta que se sigue para controlar algún desmán que afortunadamente non son, eu creo que non se dan, en fin, de forma preocupante. A percepción que eu teño, ao mellor tamén estuvo equivocado, pero a percepción que eu teño é esa, pero temos que estar, o sistema ten que estar absolutamente vixiante e alerta para que non se produzcan, porque son gravísimos os problemas. E dá igual que sean 6 afectados que 60. O sea, con un vello maltratado é un drama, porque precisamente o que estamos vulnerando é a dignidade persoal. El pasado lunes, ahora cambiando un momento de tema, el pasado lunes aquí Rafa Fernández Alonso, portavoz de Por un Mundo Más Justo, venía un poco enfadado porque él había hecho el Camino de Santiago con internos de Pereiro, internos en, digamos, en fase de reinserción, el Camino de Santiago, en una iniciativa en la que también participaban internos de toda España, e non el caso de Pereiro, sino el de otros internos llegados desde otros puntos, se les había negado el hospedaje en un albergue y en otro centro, ¿no? Por el hecho de ser internos, ¿no? Vengo a esto, internos, repito, internos en fase de reinserción. Traigo esto a colación en el sentido de si está justificado el revuelo de los vecinos de la aldea de San Pedro en A Bola, que ha provocado que la alcaldesa haya tenido que salir al paso para pedir calma y prudencia por la llegada de un nuevo vecino, un septuagenario valenciano que cumplió condena por 3 asesinatos. Bueno, é un tema delicado no sentido de que o medo é libre. Evidentemente, si un ten un veciño que sabe que ten un historial tan complexo como o deste home, pois é algo irracional, é algo que ao mellor a veciñanza non pode evitar. O que eu penso tamén é que o que diferencia unha democracia do outro tipo de sistema político é que, bueno, a xustiza ten os seus cauces, eu imaxino que este home foi sentenciado con todas as garantías do mundo, descoñezo o detalle dos asasinatos que puido cometer, sabemos que cumpriu condena, polo tanto é un home a día de hoxe libre. Tampouco podemos sucumbir ao populismo punitivo e non podemos dar por supostas moitas cousas. Evidentemente, clima de alarma hai, evidentemente os poderes públicos discretamente poden tomar certas medidas de control, de precaución, un pouco de seguridade, de seguimento, pero o que debemos é confiar tamén no sistema de xustiza e debemos sobreentender que si este home está na rúa é porque xa cumpriu ca súa condena é porque a día de hoxe, alo menos en principio, non debería supor ningún tipo de ameaza para a veciñanza deste concello. Lalo. Bueno, eso é complicado porque tú mismo dixeches, o medo é libre. O medo é libre, claro. Non nos esquezamos de que estamos falando nun entorno rural. No que seguramente viven 5, 6, 7 ou 10 persoas, de que seguramente non viven máis, claro que está xustificado que teñan ese tipo de temores, porque o espírito das condeas xudiciais levan implícita a condición de tratar de reinsertar ao condenado. Pero eso é unha quimera que en algún caso se cumple, pero na maioría non. E quen está condenado tres veces polo mismo tipo de delito, moi reinsertado non se lle pode presumir que este. Que ao mellor o está tamén, son eu inxusto nesta apreciación, pero caben dudas razonables para que a xente este con inquedanza. Bueno, eu non sei si se pode facer algo, porque por outra parte, como ben decía David, está condenado, cumpliu condena, está en liberdade con todo o seu dereito. Ten dereito a vivir, non o vamos condenar ao goberno. É complexo e é complicado. Este tipo de xente, si está no mundo urbano, é moito máis fácil de diluir, non de tal, pero nun enclave donde todo o mundo se coñece, donde as virtudes e os éxitos de un veciño os viven todos, pois os dramas tamén os viven todos, non? A ver, yo no le voy a meter nueva presión, ni siquiera preventiva, desde luego. No, para nada, para nada. Señor, ahora que el currículum no le acompaña. Claro. El currículum no le acompaña, es decir, esta persona ha cumplido condena. Bueno, a partir de ahí no voy a ser yo el que corrija las decisiones judiciales, faltaría más, ya hay quien que se las corrige a diario. Evidentemente, este señor ha cumplido... Porque ademais, perdón, Antonio, para vetar a residencia nun sitio ten que haber unha resolución xudicial. Claro, evidente. O sea, si non hai, pues, si no hai un sistema de vigilancia o y en algún sitio ten que vivir. Claro, evidentemente. Pero hay una cosa que está clara, efectivamente este señor ha cumplido condena, pero esta persona también ha sido culpable no en una, ni en dos, sino en tres ocasiones. Es decir, tres ocasiones que estamos hablando de asesinatos. Estamos hablando, además, yo leí la información de que no fueran por un calentón, quiero decir, que no fuera una situación determinada, fueron tres sucesos sí, sangre fría. especialmente estomagantes. Bueno, yo a mí se me ocurren un montón de vecinos mejores que él, un montón. Si él tiene que ser uno de ellos, pues no lo sé, pero a mí ¿Qué quieres que te diga? Tampoco vamos a hacer ahora aquí el buenismo universal y la hipocresía de tal. A mí no me gustaría las cosas como son. Es decir, a mí no me gustaría pues que mis hijos o mis nietos o mis no sé qué, o mis sobrinos o mis no sé qué, pues compartieran el mismo banco en el parque a sabiendas de que una de las víctimas fue pues un... Bueno, insisto, yo no sé esta persona si tiene, incluso desde el punto de vista psicológico, psiquiátrico, lo que sea, una capacidad para volver a hacer aquellas cosas que le llevaron a estar condenado, o no. Eso a mí se me alcanza. Pero bueno, yo entiendo la inquietud de esas personas, porque es decir, una persona de esas características en el medio de una ciudad de 100 y pico mil habitantes o de 4 millones de habitantes, pues a lo mejor es una persona, es un granito de arena, pero una persona de esas características en medio de una entidad de población tan pequeña como esa es muy visible. É o 20% do censo dese, ou o Pois 15. De todo xeito, estamos falando dun septuaxenario, non? Sí, sí. Es igual. Bueno, sí, pero... Sí, pero Sí, eso ten relativa importancia. Efectivamente, es decir, tampoco vamos a hacer edadismo aquí en los sucesos. Mira, no vamos a hacer edadismo en los sucesos, pero y ya para concluir, yo también entiendo a los vecinos, yo también entiendo a la alcaldesa también tiene que hacer su papel, no va a llamar a los somatenes, claro. Pero que Dios nos libre dun xa foi, como tamén se dice. David, o luns o alcalde de Ourense anunciou a sexta modificación da reforma das liñas de bus que puxo en marcha hai 20 días. Isto que é unha normalidade ou tolemia? En que punto estamos? Home, isto contradí un pouco o discurso que o alcalde non deixa de verter nas súas redes sociais, non? Que, bueno, conforma unha sorte de burbulla informativa paralela, non? Si era un plan que estaba tan ben pensado, tan ben deseñado, que era innovador, por que tanto cambio? Por que tanto bandazo? Por que tanta fusión de letras, de números, de cambios, de... Ao final aquí, pois, dicir, non hai tal planificación, seguimos falando do rotulador do alcalde, do que pensa, do que lle di, algo está afectando a vida de toda a cidade, é algo que está alterando ritmos laborais, ritmos educativos, ritmo de xente que ten que acudir a un centro de saúde. El dálle exactamente igual, é el contra o mundo, xa vos digo, si vedes as súas redes sociais, pois o sistema de transporte do buses de Ourense é ata un referente europeo. Non sei quen llo di, non sei como mide, non sei como pesa, eu utilizo o autobús todos os días, ou polo menos intento utilizalo, e eu vexo unha realidade ben diferente, vexo zonas da cidade sin servizo, vexo xente insatisfeita, sigo vendo a mesma impuntualidade de toda a vida. En fin, que non sei cal é a solución a día de hoxe, falamos o outro día que o pleno, o último do Concello de Ourense, non ía a este tema, pois non sei se aínda hai marxe para que as forzas de oposición se poñan de acordo, fagan presión, non sei se o mellor constituir unha plataforma cidadá, pero tamén falamos un pouco das eivas da sociedade civil ourensá, que dificilmente se organiza, pero realmente o que estamos a vivir é un auténtico drama que non ten nada que ver con ese discurso triunfalista que nos presenta o alcalde a través das súas redes. Lalo. Eu cóstame falar desto xa, porque eu debo Bienvenido al club. Eu confeso que non sigo as redes do alcalde, pero vamos, xa o modus operandi, en fin, é sumamente conocido. O problema do alcalde e o problema noso é que os cidadáns non o entenden ao alcalde cando toma esas decisións que nos van salvar da incuria e da ignorancia urbana, pois non o entenden e el que culpa ten de que os cidadáns non o entendan, cuando ademais nadie lle explica que ao mellor si nadie o entende, ao mellor o problema é el. Bueno, pero eu creo que xa eso non é o máis grave. Hai unha semana neste plan especial e fantástico que el ideou, un conductor tuvo que sufrir unha asonada popular, pero en toda regla, porque non cabía xente, o sea, estaba a tope, e había un carro de unha silla de minusválidos eléctrica e un carriño dun neno, e non cabían, literalmente non podían, donde se puxeran, estorbaban pa pasar, interrompían o paso dos usuarios. Pois eso, armouse un lío tremendo. E o que me pregunto é porque xa todo o mundo se esqueceu de que isto ten solución no Concello. Buah. E claro, eu asómbrome cando se aproban modificacións de crédito porque con apoio da corporación, co argumento de que é para non perxudicar a veciñanza. A veciñanza, como non se perxudicaría, era sacando o que creou o problema. Pero aí non está nadie ni se lle espera, o sea que, bueno. Bueno, yo estoy a punto de conocer, por lo menos pongo especial empeño en los secretos de la teoría del Big Bang, pero no soy capaz de entender los criterios que utiliza este señor para su forma de actuar. Estoy dispuesto a seguir poniendo un empeño en conocer la teoría del Big Bang, pero me niego a perder un solo minuto más, como hace Lalo, en tratar de entender este tipo de actuaciones que no dejan de ser, como yo lo definí el otro día, un nuevo sujétame el cubata. Entonces, para este tipo de cosas no hay muchas soluciones más que apelar, como ya dijimos también la semana pasada, a ese comodísimo silencio de cementerio en el que está sumida la ciudad de Ourense desde el punto de vista social,. Y también desde el punto de vista institucional, sumarme a la reflexión que ha hecho Lalo, diciendo que claro que hay alternativa y las posibilidades que hay de alternativa se entierran porque los responsables de poner alternativa no son capaces de hacerlo aunque lo ven. Manuel Herminio el otro día lo definió al alcalde como un rapaz que busca notoriedade. Non sei. Bueno, non sería unha cousa moi grave, porque notoriedade pódese buscar por moitas vías. Incluso, oiche, o problema é que xoga cos diñeiros e coa capacidade para vivir tranquilamente dos cidadáns. Ya, pero bueno, non sei si hai que pagarle este tipo de sale cara a su notoriedad, Su notoriedad sale cara desde el punto de vista económico y también de consecuencias para la ciudad. Pero, en fin, hay más de 18.000 personas que dijeron que de todo lo que se presentaba este era el mejor. Cuidado, cuidado, que no estamos hablando de la guerra de las Termópilas, estamos hablando del año 2023. Dijeron, de todo lo que me ponéis delante, 18.000 personas, este es el mejor. Cuidado, cuidado. Aún así, no es evidentemente el mayoritario, pero sí los que son mayoritarios, pues están enterrándose en outra cousa. Exacto, enterrándose, haciendo una fochanca debajo de los pies, es decir, para enterrarse un poquito más. Me parece bien. David, unha conclusión rápida. Unha conclusión rápida sobre o dos autobuses. Sobre o que queiras. Bueno, pois o dos autobuses reflicte un modelo de gobernanza e de percepción da cousa pública ben particular. Eu onte, pois, bueno, din unha conferencia aquí no Ateneo e o equiparaba con algún modelo iliberal destes que estamos vendo en Europa do Leste, salvando as distancias e o que pode ser un Estado cun concello. A nivel mediático, sen dúbida, está construindo a súa propia burbulla, está illado do resto de medios de comunicación polo que sexa, a xente que lle molesta somos minoría ruidosa. Cando dixen outro día, este señor só votaron 3 de cada 10 ourensáns, o cal quere dicir que a maioría son aqueles que non o votaron, que non se poñen de acordo, que falta vontade, é un problema da oposición, efectivamente. Pero, ao final, este é un home que está xogando con recursos públicos, é un home que está a tomar decisións que afectan a dúcias de milleiros de ourensáns cada día, e, bueno, de momento pensamos que son irreversibles, pero si este home sigue avanzando e sigue nesta lóxica de gobernanza, quen sabe si un día tomará unha medida que non teña volta atrás. Lalo. Decía un veciño meu xa desaparecido, que decía, gracias a Deus, todo vai a peor. Antonio. Nada, yo de todo lo que hablamos me quedo con una apelación que hacía y que, bueno, mis compañeros también recogieron como útil, y es la dignidad de las personas, y la dignidad de las personas en todas las fases de la vida, en todas las fases vitales, pero también en todas las fases profesionales y también institucionales, y con esto ya recojo absolutamente todo, creo. Desde el punto de vista institucional también yo creo que hay una dignidad que los ourensanos debieran defender si consideran que está siendo vilipendiada. Si consideran que no está siendo vilipendiada, a mí me parece perfecto también. Hasta aquí en Portada. No olviden que pueden seguir minuto a minuto la actualidad de nuestra ciudad y de nuestra provincia en la web de La Región, laregion.es. Les espero aquí mañana a las 11:30 horas. Muchas gracias por seguirnos.